Adega Pontevedresa prepara un escumoso feito 100% con uva albariña e amparado pola denominación de orixe Rías Baixas. Estará no mercado a primeros de decembro a un prezo moi axustado para intentar chegar a un público o máis amplo posible. Botellas do escumoso feito a partir da variedade de albariño que a Adega Idosela vai poñer no mercado o próximo Nadal para competir cos cavas cataláns e cos champañas franceses. Repousarán nas instalacións da Adega durante os próximos 9 meses ata completar o proceso da segunda fermentación. Este viño vai a ter unha segunda fermentación da botella, lógicamente, e no mes de novembro deste ano é cando se vai fazer o degüelle, se vai sacar os restos das levaduras e os restos do que lle queda e se vai a encorchar para lógicamente sacar ao mercado. Coñecedores da dificultade de abrirse camiño no mercado altamente competitivo, a Adega Pontevedresa, que exporta a países de 4 continentes, confía na calidade da materia prima do seu viño en un prezo axustado para conseguir chegar a un público maior. Podría dicir 6, 7, 8 euros, pero exactamente todavía non sabemos o precio exacto, porque temos que calcular os costos, porque facer esta elaboración ten os costos elevados. Pero como tamén é un pouco innovador, pois lógicamente temos que ajustarlo para que por lo menos darle oportunidade a xente de que o probe. O igual que a outros viños da Adega, o escumoso de Idosela incorporará na súa etiqueta de deseño un innovador sistema de identificación de códigos direccionais con toda a información necesaria do consumidor, a dirección dun portal especializado en viño e o sistema Braille para persoas invidentes.